Diz que os vilagarcians teñen entre as súas tradicións gozar dun bo vermú. Nas vindeiras fins de semana, ese ritual social será aínda máis completo cunha nova edición do Agora Vermú. O ciclo musical regresa á cidade con 5 propostas entre o 12 de maio e o 9 de xuño. Ese ciclo non tería ningún sentido, no mes de agosto, no mes de xullo, aí xa hai outras actividades e é unha forma de darlle pois este espacio musical para os vilagarcians nese momento no que aínda non chegaron masivamente os turistas, pero que sí, pois os veciños da contorna pois poden disfrutar deste ciclo de música e os propios vilagarcians, para que sintan este orgullo de que na súa cidade pois se fan cousas atractivas. O Agora Vermú arranca o domingo 12 de maio na rúa Méndez Núñez da man de Adrián Costa. O día 19 será quenda de flamecos no Piñeiriño. No último domingo dese mes, quenda para Néstor Pardo en Vilaxoán. Abre en xuño Las Antonias con actuación en carril o día 2 e pechan o ciclo On Fire Quartet o 9 de xuño nos Duráns. Para os artistas convidados, todo un luxo formar parte desta iniciativa musical. Entreime de que existía Agora Vermú cando vivía no Reino Unido, estuve ali 20 anos e traballando ali para estudios de grabación e unha persoa que está detrás de todo isto, Diego Basadre, me chamou para vir aquí a facer unha xira, bueno, unha presentación dun disco e ele estaba xa pues, detrás de isto de Agora Vermú. E me fascinou porque, sobre todo 20 anos alá, non había nada. No Reino Unido non se estila moito do Vermú aos mediodías, entonces me chamou moito a atención e me encantou e desde esa, cada vez que podo e se estou aquí e non estou tocando, pois vou a ver os concertos que hai, me parece espectacular, sí. O Agora Vermú nace no 2016 e vai xa pola súa 7ª edición. Unha mostra máis, di o alcalde de Vilagarcía, do dinamismo cultural da cidade e, en especial, da diversidade de iniciativas musicais. Que Vilagarcía creo que poucos sitios poden decir que sexan cidade da música. E Vilagarcía creo que modestamente poderíamos, se houver un concurso deso, poderíamos ostentar a ese título, porque temos de todo tipo de música e de todo tipo de eventos. Este son un formato pequeno, pero para min dos máis divertidos. Todos os concertos do Agora Vermú son de balde.